Bueno, boas noites. Empezamos co pleno ordinario do día 26 de setembro de 2024. Entón, o primeiro punto do orden do día, a aprobación se procede ata a sesión anterior, que é de 31 de xullo de 2024. Logo, cuestión para acta. Pasamos a votar. Votos a favor. Pois, apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é a aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2023. Vista a conta xeral correspondente ao orzamento do ano 2023, rendida polo alcalde presidente por resolución da alcaldía número 485 do 17 de xullo. Visto o ditame favorable da Comisión de Economía Especial de Contas do 29 de xullo de 2024. Visto que a conta xeral foi obxecto de exposición pública durante 15 días, no día seguinte da publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, no 2 de agosto de 2024 ata o 26 de agosto de 2024. Vista a certificación de Secretaría de data 2 de setembro, no que consta que durante o dito prazo non se presentaron reclamacións, reparos ou observacións. A vista do anterior e ao obxecto de dar cumprimento aos requisitos previstos no artigo 212 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, propónse: primeiro, aprobar a conta xeral do orzamento do 2023 do Concello de Vedra composta pola seguinte documentación: contas anuais, balance, conta do resultado económico patrimonial, estado de cambios no patrimonio neto, estado de fluxos de efectivo, estado de liquidación do orzamento, memoria comprensiva dos seguintes apartados: organización e actividade, xestión indirecta de servizos públicos, convenios e outras formas de colaboración, bases de presentación das contas, normas de recoñecemento e valoración, inmobilizado material, patrimonio público do solo, investimentos inmobiliarios, inmobilizado intanxible, arrendamentos financeiros e outras operacións de natureza similar, activos financeiros, pasivos financeiros, activos construídos ou adquiridos para outras entidades e outras existencias, transferencias, subvencións e outros ingresos e gastos, provisións en contingencias, información sobre medio ambiente, activos en estado de venta, presentación por actividades da conta de resultado económico patrimonial, resumo do desenvolvemento do proceso de xestión dos recursos, operacións non orzamentarias de tesourería, contratación administrativa, valores recibidos en depósito, información orzamentaria, indicadores financeiros, patrimoniais e orzamentarios, información sobre o custo da entidade, acontecementos posteriores ao peche, estado de conciliación bancaria e balance de comprobación. As contas anuais acompáñase a seguinte información complementaria: acta de arqueo a fin de exercicio, certificacións dos saldos existentes nas mesmas a fin de exercicio. Segundo, remitilo ao Tribunal de Contas atendendo ao modelo formato normalizado recomendado pola resolución do 13 de novembro de 2015 da Intervención Xeral da Administración do Estado, pola que se recomenda un novo formato normalizado da conta xeral das entidades locais en soporte informático para a súa rendición e que responda ao esquema de ficheiro formato XML, remitíndose telematicamente a través do portal de rendición de contas. Alguna cuestión? Bueno, nada máis que deixa a constatación de que seguimos con unha débeda de 2.077.000 euros en 2023 e que xa estamos no 66% da débeda en relación aos ingresos, cerca do 75%. Bueno, simplemente eso que vos está descubrindo de Gloria. Bueno, eu creo que o dato da débeda non é ese, pero en calquer caso, este documento sí que é un documento técnico. Pero, bueno, vou me quedar co dato que vostede dixo, porque no siguiente pleno saiu que estou seguro que o dato da débeda non é ese. Pasivos financieros, situación e movimientos de deudas, página 55. Bueno, contestaremos no siguiente pleno. Alguna cuestión máis?
Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? A ver, abstencións? A bloque que vota. Abstención en contra? Abstencións. Vale. Bueno, pois entón se aproba 58 votos a favor do Partido Popular e 5 abstencións do PSOE e 3 do BNG. Pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación se procede do regulamento do réxime interno do pabellón polideportivo municipal. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 24 de setembro de 2024. Logo de ver o expediente relativo á aprobación do regulamento de réxime interno do pabellón polideportivo municipal de Vedra, no que se acrediten os seguintes antecedentes. Providencia da Alcaldía de data 24 de xullo e informe de Secretaría da mesma data. Anuncio na páxina web da consulta pública o día 24 de xullo e certificación de Secretaría do resultado da mesma. Proxecto de regulamento. Informe proposta de Secretaría de data 17 de setembro de 2024. Realizada a tramitación legalmente establecida en virtude do disposto nos artigos 22.2 e 49 da Lei 785 do 2 de abril, reguladoras das bases do réxime local, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o regulamento de réxime interno do pabellón polideportivo municipal de Vedra, cuxo texto íntegro se chega como anexo. Segundo, someter dito regulamento a exposición pública coa publicación mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e no tabuleiro de anuncios do Concello, por un prazo de 30 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que estimen oportunas. De non presentarse reclamacións ou suxerencias no citado prazo, considerarase aprobado definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. Simultaneamente, o texto íntegro do regulamento estará a disposición para a súa consulta na páxina web municipal e na sede electrónica municipal. Terceiro, publicar o acordo definitivo do texto íntegro do regulamento no Boletín Oficial da Provincia de conformidade co disposto no artigo 72 da Lei 785 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Entrará en vigor transcorrido o prazo de 15 días hábiles previsto no artigo 65.2 do citado texto legal. A Comisión de Economía Especial de Contas, por unanimidade dos asistentes, informa favorablemente a citada proposta. Algo cuestión en relación a isto? Pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unha unanimidade. Pasamos ao cuarto punto, que é a aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 16/24, modalidade transferencias de crédito entre distintas áreas de gasto. Ditame da Comisión Informativa de Economía Especial de Contas do día 24 de setembro de 2024. Tendo en conta que nesta data o orzamento en vigor é o Orzamento Xeral para 2024, aprobado polo Pleno da Corporación en sesión ordinaria do 28 de decembro de 2023, sendo preciso dotar crédito nas aplicacións que a continuación se exporán co obxecto de dotarlles de cobertura orzamentaria para gastos vinculados a prestacións de servicios nas áreas de servicios sociais, fomento de emprego e urbanismo, traballos de mantemento e reparacións en vías públicas e recollida de lixo, transferencias a entidades sen ánimo de lucro na área de administración xeral. Considerando que a minoración do crédito disponible na aplicación que cede o crédito non dará lugar a unha perturbación dos servizos, visto que por providencia da Alcaldía acordouse o inicio da tramitación do expediente de modificación de crédito mediante transferencias de crédito entre aplicacións orzamentarias de distinta área de gasto, por importe acumulado de 127.000 euros, solicitándose informe a intervención. Visto o informe de intervención de data de 17 de setembro, no que se establece que a transferencia, tal e como se estrutura, prodúcese entre aplicacións a distintas áreas de gasto, polo que o órgano competente para a súa aprobación é o Pleno do Concello,
en aplicación do disposto no artigo 179 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, 40.3 do Real Decreto 590 do 20 de abril e da base décima das de execución do Orzamento do Concello do ano 2024. Tendo en conta o anterior e a documentación que obra no expediente, propónse a adopción do seguinte ditame. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos 16/2024 na modalidade de transferencia de crédito entre aplicacións orzamentarias de distinta área de gasto por un importe acumulado de 127.000 euros, de acordo co seguinte detalle. Aplicación que cede crédito, centros de saúde, investimento de reposición, aplicacións que reciben crédito, urbanismo, estudos e traballos técnicos, 10.000 euros, acceso a núcleos de poboación, mantemento de infraestructuras e bens naturais, 10.000 euros, acceso a núcleos de poboación, mantemento de vehículos, 11.000 euros, recollida de lixo, mantemento de vehículos, 10.000 euros, pavimentación, mantemento de infraestructuras e bens naturais, 25.000 euros, fomento de emprego, traballos realizados por outras empresas, 3.000 euros, asistencia social, mantemento de infraestructuras, 15.500 euros, asistencia social, outros traballos realizados por empresas, 40.000 euros, administración xeral, transferencias a entidades en ánimo de lucro, 2.500 euros. Segundo, expoñer este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña por 15 días, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. Dona Yolanda Vieira do BNG pregunta se, dado que se transfire crédito da partida prevista para os arranxos do centro de saúde, non se van a facer as obras neste exercicio. O señor Costa contéstalle que se está a tramitar o convenio de colaboración coa Xunta para levar a cabo as obras que se executarán no vindeiro exercicio económico. Logo da formulación por parte da mesma concelleira de diversas preguntas sobre as partidas orzamentarias ás que se transfiren crédito, á espera das explicacións técnicas, infórmase favorablemente a citada propostas coas estacións do BNG e do PSDG-PSOE. ¿Alguna cuestión en relación a esto? Nos, obviamente, opoñémonos. Miren, eu creo que vostede nos toma o pelo a todos de unha forma. É o segundo ano que fai o mesmo, non sei se se recorda. Se non se recorda, léase a conta xeral que lle aparece aí, a que non sabía moi ben onde está a parte da débeda. É a segunda vez que fai o mesmo, que retira os fondos do centro de saúde para facer os seus divertimentos. Vostede anunciou na Voz de Galicia e por aí que asina vostede, o concelleiro e quen fora máis, que firmaban un convenio de 600.000 euros. Agora resulta que non é certo, que o van a asinar dentro de unos meses. Un convenio de 600.000 euros supón que a Consellería pon o 80% e o Concello de Vedra o 20%, que ven sendo 120.000 euros. Os 120.000 euros que vostede vai a volver a utilizar novamente por segundo ano nas súas cousas. Bueno, por que o ano que ven temos eses 120.000 euros para ese teórico convenio? Sabes a que me soa isto? Isto soame aos 700.000 euros do PERI de Ponteulla. Recórdase? Os 500.000 euros do vial de non sei que anunciaron ese que pasaba pola porta de Enrique. E todos os cartos que levan dilapidando históricamente. Se vostedes teñen un convenio asinado, utilicen os 120.000 euros para executar o convenio. Pero que están facendo? Sí, bueno, aparte do que dixo o meu compañero, só quería remarcar que sí, eu, teño aquí as dúas modificacións de crédito, a do ano pasado e a deste, e sorpréndeme porque hai moitas partidas de aplicacións que reciben crédito que son exactamente as mesmas. Por tanto, temos que entender que estas todos os anos van necesitar crédito para estas mesmas partidas e que a primeiros de ano isto non se contempla cando se sabe que o van necesitar. Entre elas, urbanismos, estudos e traballos técnicos. O ano pasado, 5.000, este ano 10.000. Despois,
e accesos núcleos poboacionais. Tamén, o ano pasado, tamén deron este igual. Tamén para asistencia social, unha parte para gastos diversos que este ano vai para mantemento de infraestructuras da mesma partida e tamén para outros traballos realizados por empresas, que ademais sempre é a que leva case a maioría do crédito. Ou a parte máis importante do crédito con respecto ás outras. Entón, isto dame a supor que todos os anos necesitanse cartos para estas partidas que non están presupostados a primeiros de ano. Esperemos que para o ano que ven os presupostos estean máis xestionados sabendo que se van necesitar diñeiro para estas partidas que todos os anos hai que fazer modificacións. Simplemente era iso, remarcar iso, a maior. Xa sabemos que os orzamentos son movibles, que a final de ano hai partidas que quedan curtas e outras que non se puideron executar, e que hai que facer modificacións de crédito. Pero que a 26 de setembro de 2024 propoño unha modificación de crédito de 127.000 euros que estaba destinado ao centro de saúde, que, recordo, señor alcalde, cae a cachos, e que fai mañá un ano, no pleno do 27 de setembro de 2023, fixo outra modificación de crédito de 119.000 euros, no cal vostede nos dixo textualmente que para o equipo de goberno o centro de saúde era unha prioridade e a súa intención era que no ano 2024 se fixera a primeira reforma. Que vai pasar? De agora temos que creer que sí que vai ser a primeira reforma no 2025? Eu dubido moito. Oxalá, dentro dun ano, teña que decir que estou equivocada. Ben, vamos a empezar por unha cuestión e logo metemos no centro de saúde. Vamos a ver, como ben decía Begoña, non é unha cuestión de Vedra, é dicir, todos, eu creo que todos os concellos de España chegados a fundamentalmente despois do verán, pois fan modificacións de crédito porque non deixa o orzamento, non deixa ser unha previsión e ao longo do ano van pasando cousas que un, por exemplo, non ten previsto. Incremento de costes, por exemplo, incremento de costes no SAF por varias circunstancias, por poñer un exemplo, ou obras que non estaban previstas de obligado cumplimento, por exemplo, na escola infantil. Entón, tens que facela sí ou sí e non estaban previstas no seu momento. Como esas, moitas outras. Tamén lles digo, non é unha gran modificación de crédito. Se partimos de un orzamento que cando se liquide andaremos en torno aos 5,5 millóns, 6 millóns de euros, falar de 120.000 ou 130.000 euros, tampouco nos equivocamos tanto. Non sei se me explico. Tampouco nos equivocamos tanto a hora de facer os orzamentos. Se foran modificacións de 500, 600, 800.000 euros, entón poderíamos pensar que facemos moi malos orzamentos, pero creo que non están tan mal orzamentados. E logo, que decía Yolanda, en relación ás partidas, a ver, estas partidas engloban despois moitas outras partidas máis pequenas, son genéricas, é moi difícil. Urbanismo, estudios e traballos técnicos, se tuvamos que facer algúns proxectos para pedir subvencións que non estaban presupostados, obviamente acabas sempre tocando esa partida. Ou acceso ao núcleo de población, ou pavimentación, etc. Depende de distintas circunstancias, como digo, non son cifras enormemente exageradas. Estamos falando de 10.000 euros, 11.000, 10.000, 25 en partidas moito máis grandes. Co cal, se está facendo unha modificación precisamente para poder acometer e pagar esas modificacións que foron necesarias de aquí a final de ano. Bien, a partir de aí, vamos a ver, o tema do centro de saúde. Obviamente, eu son o primeiro que non me gusta que a reforma este tardando máis do que a mí me gustaría, ou que nos gustaría a todos. Tamén se deron unha serie de circunstancias que tamén levaron a este retraso. Unha delas é a máis importante de todas. Como ven, salía na nota de prensa, houve unha pelexa importante entre o Concello e a Xunta de Galicia porque neste tipo de reformas, na inmensa maioría deste tipo de reformas, van ao 50-50. E nós queríamos que fora con mínimo 80-20, que era o que estamos pensando, sabendo que a máis era unha reforma que empezaba en 200 ou 300.000 euros e estamos en torno a 500 e 600.000 euros.
non? Porque se fala da reforma interior, na remoción das envolventes, etc. Non? Co cal, unha gran reforma do centro de saúde. Iso levou tamén a diversos procesos electorales, non? O cal tamén, como sabedes, a nos e a todas as administracións acaban paralizadas moitas das axudas. Como está pasando ahora no Estado, pois, por exemplo, non se aproba o teito de gasto, non se aproba os orzamentos, e hai moitas partidas do Estado que están paradas, precisamente por ese tipo de cuestións. Non é culpa do Concello, nin do PP, do PSOE, nin do aquí, nin do lado. Son outras circunstancias exteriores que levan que non podes ejecutar certo tipo de traballos, non? Bueno, o certo é que conseguimos o compromiso do 80-20, o certo é que os técnicos da Consellería ultimaron eses dais e todo culmina nunha reunión do 17 de xuño de 2024, o Conselleiro e que a Directora Xeral de Recursos Económicos, Amparo Bousada, onde efectivamente confirman todas estas circunstancias e a máis son eles que sacan a nota de prensa, o cal ratifican o acordo e, como Fou ten a manía de dicirme, poñer cousas na miña boca que non son certas, nós non dixemos que firmáramos o convenio. Exactamente a nota de prensa que teño aquí fala de que procederase a asignatura do convenio de colaboración polo cal a Xunta e o Concello realizarán tal. Naquele momento xa nos dixeron que en principio a volta do mes de agosto é cando nos citarán para a firma do convenio. Estamos ahora falando con eles, ultimando historias, e supoño que nas próximas semanas é onde se firmará o convenio. Desde esa perspectiva, obviamente, por moito que firmemos mañá o convenio, entre a adjudicación da obra, etc., nunca vas a poder ejecutar esa obra ou empezar a ejecución no exercicio 2024. Por tanto, unha partida que, obviamente, de crédito, que ti podes tela que prever no orzamento, porque se non se hubiera retrasado tanto, hubiéramos feito isto antes, ou se hubiera conseguido isto antes, a mellor estamos facendo as obras. Desgraciadamente non se pudo conseguir antes, pero conseguiuse ahora. Pero tamén é certo, non me vou engañar a mí mesmo, que non as obras non van a estar en ejecución no ano 2024. Máximo cando sabedes que son as obras moi especiales, porque aí tamén teñen que facer o plan de ejecución desas obras, para como se van a ejecutar as obras e prestar o servicio sanitario, porque iso non é como facer obras no Concello. É facer obras, unhas obras importantes nun centro que ten unha especial dedicación e que non é fácil compatibilizar as cas obras. Entonces, o que sí, salvo que ocurra, que estou convencido que non, calquer cuestión, que esperemos que non pase, en principio, se con toda a seguridade se ejecutarán no 2025. Se se poden ir ejecutando o primeiro trimestre mellor que no segundo, mellor. Pero está claro que no 2024 non. Por eso, podes utilizar a partida de crédito. Non é por outro motivo, non é que nos queiramos cargar, ni nada, ni que utilicemos nada máis. O maior problema teríamos que, ao mellor, que non podíamos utilizar eso, e tens que tirar de outras partidas ao mellor. Pero neste caso estamos falando como se esta obra ou outra obra calquera que estaba programada, pero que non se ha feito neste ano 2024. Pero isto pasa nos presupostos da Diputación da Coruña, que presupuestan obras, algunhas obras, ano tras ano, e por distintas circunstancias ou distintas autorizacións sectoriais non as han sacado hasta 2 ou 3 anos despois, pero iso non quer decir que nos teñan que ir programando ou prevendo neses mesmos anos orzamentos. De acordo? Entón, estou de acordo con Begoña de que evidentemente nos hubiera gustado que isto estuviera feito xa, sí. Non se pudo lograr hasta ahora por diversas circunstancias, tamén. Ahora, que neste caso, eu creo que un 99,99% de posibilidades é definitiva e veremos as obras ejecutadas e rematadas no 95, tamén é certo. Bueno, pois, despois, a ver se é certo, non? Despois da historia do centro de saúde, cesiones ficticias polo medio e non recoñecemento de propiedade e demais, pois, a ver se é certo. De todas formas, bueno, con todo o cariño do mundo, a min ríome da pelea do actor secundario Bob na Consellería do PP para loitar polo 50% ou 60%, 70%, en fin, bueno, vamos a deixala iso. Equivocarse dúas veces no mismo partida orzamentaria para as mismas cousas é algo que non é moi inteligente, a menos de que collan un orzamento dun ano e o calquen para o seguinte porque non teñen tempo coas súas viaxes por Madrid e demais.
Se vostedes teñen todos os anos a necesidade de 120.000 euros que retiran da partida do centro de saúde, repito, todos os anos teñen que retirar 120.000 euros da partida do centro de saúde e chegan coa lingua fora ao final do ano co orzamento, se o ano que ven van a necesitar 120.000 euros para poder acollerse ao convenio, de onde pensan sacar 120.000 euros? A pregunta é que é casi de perogrullo. Pois fíjese. Primeira, porque ao largo do ano tamén hai ingresos non previstos e que computan. Pois o resultado do exercicio queremos que vai a ser bo tamén. De acordo? Por exemplo, vou poner varios exemplos deste ano. Mira, na partida de corresponsables presupostáronse 50.000 euros. Ao final conseguíronse 130.000 euros de ingresos, de subvencións de outras administracións. Co cal, non todo, obviamente, pero unha parte de gasto que xa estaba orzamentado, conseguimos financiación a maiores, o cal millora a nosa tesorería. Pero pasou que a subvención da Deputación de Técnico de Turismo do ano 2023, que finalmente non la deron, 16.000 euros. 10.000 euros de corresponsables de 2023 que decían que non nos correspondían, recurrimos e non la deron. Ou a recente obra que se fixo de agua en Trasariz, que se fixo con fondos, o sea, con medios propios, e onde, bueno, pois, como personal xa está pagado, esa subvención fai que teñamos máis tesorería para afrontar estas cuestións, non? Ou baixas das ubicacións ou outras obras, non? Co cal, evidentemente, ao largo do ano, os orçamentos están vivos e tamén, non é que aumenten os gastos ou se modifican os gastos, é que tamén ingresos que non tiñas previsto, que solicitas, que buscas, que miras, tamén os obtés. E por iso esperamos a máis que o resultado deste ano, a pesar destas modificacións de crédito, sea un bo resultado na ejecución orzamentaria, non? Que axudará precisamente a ter os fondos suficientes para poder ejecutar esta obra do centro de saúde. Bueno, pois, ainda con todo necesitaron 120.000 euros. Con todo eso que fixeron, esa maravillosa, ese maná que cae do ceo, necesitaron 120.000 euros. A pregunta volve a ser a mesma. Ainda con ese maná se necesitaron 120.000 euros, que van facer para o ano que ven? Xa me quedou claro. Ingresos que caen do ceo, bueno, pois, rezamos e é cuestión de fe. Se o ano que ven teremos centro de saúde e iniciaremos as obras por unha cuestión de fe. Me parece moi ben. Perfecto. Nunca olvides que eu son un home de moita fe. Non. Vale. É que non o dubido. Por eso. É que é unha constatación, por eso digo, Bueno, decir, que é cuestión de fe. Bueno, Poñámonos a rezar. É como se solucionan as cousas no Concello de Vedra. No, as cousas, utilizando este chascarrillo, pero, sí, mira, non pasa nada, home, non pasa nada, pero quédome que as palabras de Begoña, oye, que espero que Begoña me pode decir dentro de un ano, oye, Carlos, tiña razón, ese é a miña motivación. Pero se es que é imprescindible. Non me cabe duda. Se es que é imprescindible, se levamos un retraso de 15 anos co centro de saúde, que decir, non é ningún éxito. O sea, non é ningún éxito deixar o centro de saúde caer a cachos e que lle obliguemos entre todos a que termine ejecutando. Recórdese que tivemos que, en pleno, tivemos que loitar contra vostede porque nin sequera recoñecía a propiedade, nin sabía de quen era a propiedade. É dicir, é unha cuestión de auténtica necesidade. Non crea que é un éxito. É unha auténtica catástrofe demorar 15 anos unhas obras que poden causar un accidente. Eso para empezar. E logo, cuestión de cerebro. Agaches, favor. Vale. Bueno, pois pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Pois aprobase con 8 votos a favor do BP e 5 votos en contra de 2 do PSDG PSOE e 3 do BNG. Bueno, como sabedes, sí. Vamos a ver, hai un tema, bueno, que primeiro temos que votar urgencias, sabedes que xa falaron
como na comisión, a ratificación da unha resolución da alcaldía e a aprobación de encomenda de xestión ao Concello de Curtis e texto do convenio para a execución do proxecto señor de digitalización para a posta en valor da ruta das igrexas e da denominación de origen Arzúa na categoría de promoción a posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca subvencionada polo AGADER. Bueno, a ausencia é porque o Concello de Curtis ten que licitalo de forma inmediata e non necesita as encomendas de xestión por parte de todos os concellos, de acordo? Por iso, se aprobou por unha resolución da alcaldía, hai que ratificalo en pleno. Non sei se esa é unha cuestión, sí. Eu teño preguntas, porque o outro día o alcalde accidental tampouco sabía moito da cuestión. Entón, un pouco quería saber, esta encomenda de xestión é para a digitalización, entón, que cabería, por exemplo, van poñer algún tipo de marcadores nas igrexas, vai haber unha web, aparte, bueno, na parte das igrexas, pois despois tamén entendo de que que vai ser para a denominación de orixe, de Arzúa, que aquí non temos queixerías, pero se en algún momento as haxa. Vamos a ver, isto, obviamente, primeiro, chámonos a nós porque nós estamos, vamos dentro da comarca de Santiago, tanto nós como o Guisón, estamos dentro da denominación de origen Arzúa Ulloa, non? Entón, por eso, entonces, a partir de aí, bueno, igual que outros moitos concellos, non? Por lo que vemos, vamos, en o convenio, pois as actuacións contempladas son na fase 1, identificación do recurso e oferta complementaria, identificación do recurso de valor para o proxecto, identificación da oferta complementaria, evaluación do recurso, identificación de boas prácticas. Logo, na fase 2, deseño do produto e creación de experiencias, creación dun produto digital, a definición dos roteiros turísticos e a composición de experiencias turísticas. A terceira, comunicación e información, elaboración de contidos para redes sociales e folleto promocional, difusión en medio de comunicación, organización da xornada de presentación e, por último, digitalización, creación da página web, mapa de recursos e información sobre a accesibilidade. Non? Que, en relación a isto, que quizá o que máis nos pode preocupar a nós, é que non temos ninguna obriga económica. Que dir, nós como concello temos cero obrigas financieras, cero obrigas económicas. A única obriga que temos é a boa colaboración de que, cando soliciten información de aquí, bueno, pues, que ya pasemos en relación aos datos que necesitan. ¿No? Es decir, por qué, o sea, non hai ninguna obriga económica, pero cando alguén asina un convenio deste tipo é porque comparte un orzamento, de alguna maneira. No, pero en ese caso o ejecuta Curtis. Claro, e por que non aparece o orzamento e a parte que se vai a destinar a Vedra? No, é que non entendo que non é unha cuestión de... Se unha encomenda de xestión para xestionar unhos claro, cargos que teóricamente teñen, quer dizer, non sería lógico, vamos a votar a favor, non hai un problema, pero en un documento deses non é lógico que se vai a facer algún tipo de inversión en Vedra. É que eu creo que isto é máis de digitalización e todo eso, non é de producción, non é de obra física. No, sí, por eso consume recursos igual. Pero vai non pagar todo a Gader. Claro, pagar todo a Gader faino a través do Concello de Curtis, e nós o que teremos é que estar pendentes de que todos aqueles recursos, experiencias que podamos aportar, figuren ali, porque eso sí que pode influir, non sei cantos concellos son, digo, non teño aquí. Mira, son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 32 concellos, non? Colle toda a denominación de origen. Por a miña experiencia, moitos concellos ao mellor despois non cumplen cas súas obrigas, entre comillas, de mandar información. E iso sí que é un problema despois para o concello. Hai un traballo feito, pero se ti non pos o teu produto aí, bueno, pois aí nós o que nos temos que intentar aproveitar desto. Oye, alguén que está tirando desto, pois aproveitemos dos recursos que nós temos, que estamos dentro da denominación de origen Arzúa Ulloa, tamén para pronunciar todo o que temos aquí, non? Eu creo que nese aspecto, oye, que é bo para nós e para a comarca, se encima temos un concello que lidera o tema, pois mira, mellor para todos, non? Entón, a cuestión primeira é votar a ausencia,
Que os parece? Votos a favor da ausencia? Pois aprobamos por unanimidade e ahora xa, bueno, se ratificamos esta encomenda de xestión. Votos a favor de ratificar esta encomenda de xestión? Pois aprobouse por unanimidade e gracias a todos. Bueno, pasamos ao seguinte punto, que neste caso sería xa, este sería o quinto, e ahora sería o sexto, contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Bueno, hai unha pregunta que quedara de atrás, e era en relación a unha pregunta de Fou, que revisáramos o informe de impacto medioambiental en relación a plantación de viñedo que se está facendo en Illobre, non? Por si fora cortado algunha carballeira, etc. Bueno, pois, tengo que dicirle que se comprobou e se cumple o informe de impacto ambiental e que non houve ningunha corta en relación ao que había que protexer. En concreto, na resolución da Dirección Xeral de Calidade Ambiental falaban de que estaban falando da finca número 444 da concentración parcelaria de Sales e Llobre. E, en concreto, poñían excluiránse do cambio de uso os castiñeiros de repoboación, que son 3 hectáreas, e ben marcado no plano, 3 hectáreas, situados ao oeste, e as frondosas, que é 1 hectárea e media, 1,6 hectáreas, localizadas ao norte, segundo amosado no plano número 4 do documento ambiental, que este aquí. Eu fun personalmente a miralo, e, efectivamente, esas dúas zonas non as tocaron. As dúas zonas que o informe de impacto ambiental na finca 444 non foron tocadas. Por tanto, se cumple, en principio, co establecido na evaluación de impacto ambiental e no autorizado ou prohibido pola resolución da Dirección Xeral de Calidade Ambiental, Sostenibilidade e Cambio Climático. Está o expediente, se queres che dou unha copia do plano, se queres vela, pero eu personalmente acerquei-me ali para velo. En principio, esas dúas zonas non están tocadas. E máis, hasta xeográficamente se ve bastante ben, coincide moi ben a figura daqui da evaluación de impacto ambiental que ali está feito. A partir de aí, se ali hai outras parcelas, outras fincas de outros propietarios que fixan outras cosas, non sabemos. Pero o que é en relación aos viñedos e a esta parcela, cumpliron escrupulosamente o tema da evaluación de impacto ambiental. Vale. Bien. Despois, no último pleno, o primeiro que tiñas era un comentario en relación a da escola de pesca que se había feito en Cira. O segundo tamén era un comentario que obviamente non comparto en relación ao tema do centro de día. A terceira, si solicitaba revisar o plan director de estradas. Bueno, aquí teño que dicir que todavía non temos ese plan director de estradas. Por que? Porque no momento falamos, encargamos a unha consultora, pero tamén as limitacións económicas. É un documento bastante caro, e as limitacións económicas tamén, pois falamos que a enxeñería de que por hora o parara, e a verdade é que por hora o que vamos a facer se a nivel interno, co personal interno e co equipo de goberno, pois facer nos un estudio interno de feito xa está facendo da situación das pistas e facer unha proposta ahora mesmo interna en relación a actuación nas pistas municipales. Despois, na cuarta, solicitabas un informe sobre como van os 2 millóns de euros que solicitaban dos fondos Next Generation para vías peneiras, non fai falta informe ningún. Ao final non concederon nesa convocatoria, non concederon a subvención. Vale, finalmente non a concederon.
Despois facías unha petición conxunta do Maneguá PSOE que fez a Comisión de Festas para levar agua ao Campo de Festas San Quintán. Teño que dicir que tamén non lo habían feito a nós e, a día de hoxe, a agua está ali en San Quintán. Vale. E, por último, facías un comentario en relación a unha serie de organismos que ten caixas de correos, de comunicación antifraude, etc. Despois, Yolanda, facías unha pregunta, que foi o que pasou co patio da loteca, porque agora só hai unhas randeiras. Aí, estaba en mal estado e as propias monitoras da loteca nos pidieron que a retiráramos para que se colocaran elementos novos. Entón, a idea é que repoñer e colocar máis elementos que intentaremos facer o antes posible. Como? No, o plazo tampouco non quero engañar ninguén, eu non sei, pero a mellor hasta centros dos meses non teremos os elementos novos ali. Vale. Tentaremos que se poñan o máis pronto posible, eso sí. Despois, facía un comentario, unha pregunta en relación ao tema do centro de miniresidencia, fundamentalmente que compartíamos cando teñamos o novo proxecto do centro de día, entón, non vos preocupes que tan pronto o teñamos, facemos unha reunión e esa lo pasamos. Vale. E agora pasamos ao último punto. Por certo, aí sí que os podo dicir que xa se están falando, xa están os planos mirando cos técnicos da Consellería para que, digamos, cando se faga o proxecto definitivo, sabemos que vai que os técnicos da Consellería van a darlle o visto bo ao que se plantexa. E ora, o último punto, que sería o sétimo, serían rogos e preguntas. Solamente unha consulta, cal era o orzamento do plan director? Sí, eu tamén quería preguntar, xa que estamos co plan director, se lle pagou algo a esa empresa que ao final tuvo que deixalo, porque eso, en teoría, son cartos perdidos. Se lle pagou, tuveron que deixar porque non había orzamento para realizalo completo, quedou eso un pouco a carto perdido. Xa te respondo, non teño que mirar, non se demore no seguinte pleno, respóndese, pero creo que non me equivoco se eu que en relación a ese plan director non se pagou nada todavía. Despois, pareceme un pouco triste que na ludoteca onde están os meniños non teñan que esperar meses para poñer os elementos para poder xogar. E de paso, xa que se poñen eses elementos, tamén poderíase poñer algún tipo de teito, habría que revisalo, para que se poida xogar no inverno. Despois, por outra banda, tamén, quería facer unha consulta sobre a obra que está prevista na antiga escola de San Mamede. Creo que esta pregunta vou na facendo todos os anos desde que levo de concelleira. Desta volta dixéronme que se iba a realizar este ano e eu non vi ningún movimento. Entón, quero saber, estamos xa en setembro, se van finalizar neste ano ou non. Estás adjudicando, Vale, perfecto. Sí, xa está adjudicado. Vale. Nada, despois quería saber se a antiga estación de Santa Cruz non está cando consultas no Concello, os locais municipais non se atopa ali. Entonces, non está actualizado. Eso tamén había que actualizar. Simplemente sería iso. Son dúas cuestións. Cal é a débeda viva actual do noso Concello? Que falta por executar do post do 2023?
moitas gracias a todos e boas noites.